Ola, moi boa tarde a todas e a todos. Hoxe chega o turno da cuarta conferencia deste ciclo de conferencias do Anuario Brigantino. É para min un inmenso prazer presentar a poñente de hoxe. Unha muller betanceira que destacou sempre pola súa intelixencia, pola súa labor investigadora. E ademais, falábamolo agora antes de entrar, para min alguén especial porque moito do que sei de literatura galega ensinoumo ela no IES Francisco Aguiar. Falo de Concepción Delgado Corral, Concha para os seus amigos e amigas, que é catedrática de Lingua Galega e Literatura, como decían, no IES de Betanzos, ademais de doutora en Filoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela. A súa tese de doutoramento céntrase na poesía simbolista portuguesa e na autora Flor Vela Espanca. Como investigadora, dedícase ao estudo da literatura e en Betanzos leva moitos anos colaborando no Anuario Brigantino, centrándose, sobre todo, na recuperación de figuras literarias da nosa cidade e da comarca, de tal maneira que, gracias a ela, xa podemos falar dun Betanzos que tamén ten algo que dicir na historia da literatura. Algo que acae moi ben nun ano moi especial no que celebramos o 800 aniversario do traslado da nosa cidade dende Betanzos o Vello, dende San Martiño de Tiobre ata o Castro de Untia, e que tamén nos obriga a pensar no camiño que históricamente percorreu a poboación de Betanzos dende que temos noticias ata hoxe. E esta idea está directamente enlazada co tema que Concha nos vai a propor hoxe e que leva por título A tradición literaria de Betanzos. Así que, sen máis, deixolles coa persoa que máis sabe deste tema na nosa cidade, sen dúbida, e máis alá dela tamén, Concha Delgado Corral. Para coñecer a historia literaria temos que coñecer a historia da lingua, porque ambas as dúas están íntimamente unidas. O latín, lingua da rexión do Lacio, de fala local, pasou a ser a lingua dun dos máis grandes imperios da antigüidade, do que Roma, pequena aldea de carácter agrícola, chegaría a ser a capital. O latín vulgar, non oculto de Horacio ou Cicerón, chega á península ibérica no século II a.C. e o noroeste peninsular, o que chamaron a Galaequia, no ano 139 a.C. coas expedicións de Décimo Xunio Bruto. Coas invasións xermánicas no século V e árabe no século VIII, rómpese a unidade do imperio e tamén a unidade lingüística. O latín vai evolucionando de maneira diferente polos distintos sustratos ou linguas prerromanas e tamén polos distintos superestratos ou linguas que chegaron despois do latín. Un documento do Concilio de Tours no ano 813 daba unha recomendación aos clérigos para que fixesen os sermóns en lingua romance, porque os fieis xa non nos entendían. Así pois, no século IX, as linguas estaban tan diferenciadas do latín que xa podemos falar das linguas romances da península: galego-portugués, castelán e catalán. O galego-portugués era a lingua da Galaequia,
un territorio que chegaba até o río Mondego. As primeiras manifestacións escritas nesta lingua no século XII dan lugar a unha das literaturas máis importantes da Idade Media. Alfonso VI de Castela casa as fillas Urraca e Tareixa cos Borgollóns e dalles o goberno respectivamente do norte e do sur do reino de Galicia. Á morte do rei, un neto, o herdeiro da parte sur de Galicia, o actual norte de Portugal, proclama a independencia. É Alfonso I Enríquez, que en 1139 será o primeiro rei de Portugal. A finais do século XIV e XV consúmase a separación completa de Galicia e Portugal e comeza a postración da lingua galega e da literatura. Pasamos agora a analizar a tradición literaria da cidade. Consideramos aquí os escritores nados en Betanzos ou no seu entorno e aqueles que, aínda non nacendo en Betanzos, amaron como súa esta cidade e consideráronse ou considéranse verdadeiros brigantinos. Repasaremos os tres xéneros literarios, a lírica, a narrativa e o drama, citando os autores máis representativos, xa que sería imposíbel citalos todos, pedindo de antemán desculpas aos que se consideren esquecidos. Centrámonos únicamente nos escritores de creación literaria e non nos autores que escribiron obras de divulgación científica, lingüística, relixiosa ou histórica. Entre estes últimos están varios latinistas dos séculos XVI e XVII, educados na Cátedra de Latinidade de Betanzos, que profesaron as ordes religiosas dos dominicos e dos franciscanos e marcharon de misioneiros a América. Entre eles, o chamado Padre Manzano, nado en Santa María de Ois e autor dos Comentarios sobre el Génesis, ou Juan de Betanzos, que estivo con Pizarro na conquista do Perú e deixou manuscrita a obra Suma y narración de los Incas, de gran interese para o coñecemento das tradicións de Bolivia e do Perú. E xa no século XX, o xesuíta Santiago de la Fuente, autor, entre outros, de traballos xeográficos, sociais e económicos para mellorar a vida da República Dominicana. A Idade Media foi unha época de esplendor da poesía e auténtica idade de ouro para Galiza, o que colabora, xuntamente coa literatura, a maravillosa obra románica do Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, que converte esta cidade nun dos centros de peregrinación máis importantes do occidente cristiano, con Xerusalén e Roma. A produción lírica das cantigas profanas de amigo, de amor e de escarnio e maldicir uníase á composición das cantigas religiosas de Santa María promovidas polo rei Alfonso X o Sabio, e tamén os textos narrativos clasificados temáticamente en tres ciclos: o ciclo bretón, cos relatos de amor e cabalería do rei Artur e dos cabaleiros da Táboa Redonda; o ciclo clásico, coa temática da guerra e destrución de Troia; e o ciclo carolinxo, integrado polos milagres de Santiago, versión do Liber Sancti Jacobi ou Codex Calistinus. A tradición literaria de Betanzos remóntase a esta época de esplendor, con autores importantes con obra nos cancioneiros: o trovador Pero García de Ambroa,
natural de San Tirso de Ambroa, autor de unha cantiga de amigo, unha de amor, 11 de escarnio e unha tensón. Pero de Armea, originario deste lugar, autor de 13 cantigas de amor, 4 de amigo e unha cantiga satírica. Pedro Amigo de Sevilla, autor de 4 cantigas de amor, 11 de amigo e 17 cantigas satíricas. Os autores da zona de Betanzos destacan no cultivo do xénero satírico en todas as modalidades. Aportan innovacións a cantiga de amigo e a cantiga de amor e a pastorela. As soldadeiras eran mulleres con habilidades para o canto, para o baile e tamén para a representación escénica, que acompañaban os trovadores para axudalos nas súas representacións das composicións. Adscritas á corte real, recibían polo seu traballo unha soldada, de aí o nome de soldadeiras. Entre todas elas destacou a natural de Monfero, María Abalteira. A súa fama forxouse na corte de Alfonso X o Sabio, sendo obxecto central das cantigas satíricas de moitos trovadores, incluídos o mesmo rei. Ademais das cantigas, entre os textos narrativos, que na maior parte son versións literarias feitas a partir de textos doutras linguas, destaca un importante prosista, Fernán Martíns, que por mandado de Fernán Pérez de Andrade Obó é coautor da Crónica Troiana, a partir da obra Roman de Troyes do autor francés Benoît de Saint-Mère, propagador da Guerra de Troia cantada por Homero. Con este magíster escritori, que dá inicio ao xénero narrativo, féchase a nómina de figuras certamente importante que Betanzos aportou á literatura medieval. Pasamos agora a outro período. Ao longo dos séculos XV e XVI, a literatura galega entra nun período de escurecemento que vai durar máis de 300 anos. Son os chamados séculos escuros, nos que Galiza sofre unha perda de poder e a lingua galega vai ser sustituída polo castelán como lingua da administración e da xustiza, ficando reducido o seu uso ao de lingua oral. Non hai unha literatura normalizada en galego e así non incorporamos o humanismo nin o renacemento. Só temos unhas escasas mostras de literatura popular, como a condena do mariscal Pardo de Cela, executado na praza central de Mondoñedo, este feito mandado facer polos reis católicos, e en canto á literatura culta, somente conservamos 4 sonetos renacentistas, ademais de algunha composición das festas minervais promovidas pola Universidade de Santiago de Compostela. 3 obras importantes de autores relacionados con Betanzos manteñen a tradición poética iniciada na época dos trovadores e constitúen unha importante aportación cualitativa e cuantitativamente ás escasas mostras de literatura escrita en galego nos séculos escuros. Son a canción galega en loor de don Diego das Mariñas Parragués, o primeiro galego en ter o cargo de capitán xeneral de Galicia, feita desde a paisaxe de Betanzos por un autor que se considera parte da cidade. A composición
composta de 110 versos estruturados en 11 estanzas, forma moi cultivada por Garcilaso de la Vega e tamén nos séculos de ouro, entra dentro da tradición literaria culta, apoloxética e humanística. Un dos 4 sonetos que se conservan dos séculos escuros na literatura en galego é o que figura na obra La Araucana, dedicado ao seu autor Alonso de Ercilla pola condesa de Altamira, Isabel de Castro e Andrade, nada en Pontedeume, pero moi unida a Betanzos como todos os Andrades. E, por último, a obra poética en galego e castelán de Diego Antonio de Cernadas e Castro, coñecido como o cura de Fruíme, quen, aínda que naceu en Santiago, estaba moi unido a Betanzos, onde foi ordenado sacerdote en 1731 e onde tiña o seu mecenas, o conde de Maceda, don Gonzalo Lando e Lanzós, descendente de Alonso de Lanzós. A familia paterna, Cernadas, era orixinaria de Filgueira de Barranca e pola parte de nai, os apelidos Castro e Ulloa eran de sona dentro da clase fidalga e uníano coa familia dos Castro Montenegro de Cesuras. Antonio de Cernadas criouse e educouse cos jesuítas en Santiago e pertence ao grupo dos ilustrados galegos que dedicaron a vida, e en concreto el, toda a súa obra, á defensa de Galicia e dos galegos. Quería facer aquí unha aclaración, porque sendo o mariscal Pardo de Cela o mito que ergueu o pobo de Mondoñedo deste personaxe, para min o realmente o que debería ser o mito sería Alonso de Lanzós, porque no levantamento irmandiño de 1467 destacou este nobre Alonso de Lanzós, que xunto cos señores Diego de Lemos e Pedro Osorio se unen aos vasalos, tomando como propias as súas reivindicacións. Prenderon o mariscal Pardo de Cela na súa fortaleza da Frouxeira. Alonso de Lanzós era o auténtico líder e, ademais, o máis identificado coa causa do pobo. Alzouse contra a casa de Andrade a cal servira. Venceu, pero ao final será preso precisamente polo parragués, do que a canción galega en loor de don Diego das Mariñas Parragués, este don Diego é un descendente dese parragués que prendeu precisamente a Lanzós. O pobo galego fixo da figura de Pero Pardo de Cela un mito, cando o auténtico defensor del era Alonso de Lanzós. Foron numerosos os romances cantando a figura do nobre de Mondoñedo e, sen embargo, o líder de Betanzos non tivo que encantar as súas xestas, nin o pobo, nin un autor individual aos que poder dar hoxe mármore. Temos que esperar o ano 1965, na celebración do 5º centenario da elevación de Betanzos á categoría de cidade, graza que lle otorgou Enrique IV de Castela. Con este motivo, convócanse uns xogos florais coincidindo coas festas en honor a San Roque. O segundo tema de poesía será un romance escrito en galego ou en castelán que deberá tratar da figura de Alonso de Lanzós. A decisión de dedicar un tema do certame á figura do verdadeiro líder dos irmandiños foi acertada e tamén de xustiza. Por fin, a cidade de Betanzos dispuxo de mármore para que os poetas o cantasen. Pois pasamos agora, visto o século XVIII, o século XIX.
Nos séculos XIX e comezos do XX destacan figuras que traballaron activamente no galeguismo, creando un clima propicio para a creación. É o caso de Tiburcio Faraldo, colaborador en publicacións como El Centinela de Galicia, e o seu irmán, Antolín Faraldo, xornalista e político, quen inaugurou o ensaio literario nos chamados ensayos poéticos. Autor de Nuestra bandera literaria, auténtico manifesto cultural da literatura e da arte que proclama a liberdade individual do artista no acto da creación, naturais ambos os dous da cidade de Betanzos. Por eles, Betanzos figura tamén nos comezos do rexurdir literario. A Quinta de San Vitorio, en San Fiz de Bixoi, é moi importante no panorama literario e cultural non só de Galicia, senón tamén de España. Neste lugar, frecuentado polos promotores da Institución Libre de Enseñanza, Manuel Bartolomé Cosío e Francisco Giner de los Ríos, Xosé Pascual López Cortón organiza os Xogos Florais da Coruña 2 anos despois de celebrados os de Barcelona do ano 1861 e promove, ademais, a publicación do Álbum de la Caridad, onde aparece unha antoloxía de escritores galegos cun número de 40 autores en lingua galega e, ademais, outra antoloxía de escritores en castelán. Máis tarde, o seu neto Xoán Vicente Viqueira, nesta mesma quinta, escribirá unha boa parte da súa obra ensaística e tamén poética. 25 anos máis tarde dos Xogos Florais da Coruña, Hipólito Codesido, director do xornal Las Mariñas, organizará os primeiros Xogos Florais de Betanzos en 1886. A finais do século XIX e comezos do XX, desenvólvese unha importante actividade xornalística na cidade. Os redactores son tamén poetas. Constantino e Severo Ares Mancera, Manuel Lema, José Alguero Penedo, Ponte Blanco, Hipólito Codesido, escriben poemas líricos e de circunstancias para os periódicos. O xornalista Fernando García Acuña publica en 1887 o libro de poesía bilingüe titulado Orballeiras, e o seu irmán Xosé García Acuña, quen formaba parte do Consello de Redacción da revista vanguardista Alfar, é autor do Idearium Regionalista e da novela costumista localizada en Betanzos, La Mariñana. E un rapaz novo, Francisco Vales Villamarín, creador do Anuario Brigantino, empeza a manifestarse como poeta en galego e en castelán. Compañeiro de Vales na creación da Irmandade da Fala é o poeta Xosé Ares. En relación coa creación literaria nestes anos, constatamos que os habitantes de Betanzos se caracterizan polo gusto de facer poesías. Compóñense poemas por diversos motivos e con temáticas variadas, desde os temas máis prosaicos da vida da cidade e das súas xentes até os temas sociais e de crítica política. Un feito importante como é a inauguración do Teatro Alfonsetti o 12 de novembro de 1882, vai provocar unha serie de composicións poéticas saudando esta inauguración. Facer poemas era tan natural que o mesmo carteiro os escribía para felicitar as festas do Nadal, e tamén os repartidores dos xornais para recibir o aguinaldo.
sirvan como exemplos as seguintes composicións. Os versos utilizábanse para publicar anuncios tamén. Destacamos aquí o poema anunciador do barbeiro Xosé Amado, que exercía no número 36 do Cantón Grande. O repito, aunque xa o saben veciños e forasteiros, título de profesor para arreglar barba e cabelos, o público dá en xusticia a Xosé Amado, o barbeiro, único que vai co siglo na elegancia e no boxeito. El non escatima os cartos en perfumes estranxeiros, en xabóns de última moda, en navallas e en cosméticos. Entra no establecemento con polvo na chola un vello e aos 10 minutos ve un xoven en un magnífico espello. O que veña de Madrid, de París ou de Burdeos, si vai á súa barbería non bota nada de menos. Si el chega a saber que o alabo, rabea, porque é moi modesto. Mais eu berro, non plus ultra Xosé Amado entre os barbeiros. Co ingenioso título de Non equivocarse, publícase en El Mendo no ano 1891 o poema anunciador das aguas de sel e gaseosas de Martín Barrós, que o curan todo. Al que tenga inapetencia o le moleste el calor, o esté enfermo del estómago o tenga alguna erupción, de las veninas se entiende, porque de otras no hablo yo, o haya perdido las fuerzas por exceso de valor, o sude con abundancia, o tenga pertinaz tos, o piedras en la vejiga o arenas en el riñón, o otros males que no digo por no cansar al lector, que tome, pero enseguida con fe y sin interrupción, con vino el agua de sel, que es cosa muy superior, y las ricas gaseosas que hace aquí Martín Barrós. Con versos anúnciase tamén en 1906 en La Aspiración o té da China que vende García Ibarra. Sabe mal o bacalao nestes días das vigilias, así que para que presten desta Coresma as comidas hai que tomar unhas cuncas do sabroso té da China que vende García Ibarra en paquetes e en caixiñas. Como todo grupo de poetas xornalistas, Francisco Vales Villamarín combina unha poesía de circunstancias onde repasa a vida da cidade criticando o que está mal, como o mal estado das rúas ou a falta de alumbrado, cunha obra poética elevada na que destaca a mestría no uso do soneto. A poesía de circunstancias está relacionada con esta etapa de xornalista na prensa local. Imos ler un poema que aparece publicado o 24 de outubro de 1909 en La Aspiración. Virgen Santa, Dios querido, ¿qué tal está la ribera? Es necesario ser loco para caminar por ella. El lodo en ciertos lugares se encuentra de vara y media, y los charcos asquerosos, ay, se cuentan por docenas. No sé cómo los vecinos de esa calle tan horrenda resisten tanta inmundicia cerca de sus mismas puertas. Ayer pasé por allí por ser costumbre ya vieja, pero mal rayo me parta si esa calle vuelvo a verla. Es decir, mientras no arreglen aquellas sucias aceras, porque yo no quiero andar con los pies en la cabeza. Oh, si fuera concegal y tuviera muchas perras, qué bonita iba a quedar la calle de la Ribera. Entre a poesía en ton elevado, porque todos estes poetas facíamos excelentes poemas líricos, destacamos o soneto de Francisco Vales Villamarín a Fernán Pérez de Andrade Obó. Na ríspida altivez de Leboreiro, atalaia do seo brigantino, calaguia caudal fixo aliniño este esgrebio famoso cabaleiro. Mariñán exemplar, sempre o primeiro na protección escora do viciño,
sempre a verba amorosa e de aloumiño, sempre o recto orientar do conselleiro. Nas loitas pola pose do meu povo, puxo o noso servizo o peito ardente e a braveza sen par dun fero lobo. Por iso, daquel burgo a nobre xente, humilde ou potentado, vello ou novo, honrará a súa memoria eternamente. De finais do século XIX e comezos do XX destacan o poeta de Oza, Salvador Golpe, autor de delicados poemas, o marqués de Figueroa, que nas torres de Abegondo escribía poemas, pezas oratorias e ensaios sobre a poesía e o rexurdimento galego, os irmáns Bahamón de Lores, naturais de Ouces, destacando Florencio non só pola extensa e culta obra poética, senón tamén como cronista da vida dos fidalgos das Mariñas, Salvador Cabeza de León, presidente do Seminario de Estudos Galegos, autor dunha prosa científica, orador, poeta e autor teatral, Salvador Mosteiro Pena, fundador da revista Rexurdimento, e Xoán Vicente Viqueira, quen a formación científica que adquirira en contacto con Manuel Bartolomé Cosío, Simarro e Francisco Giner, unía unha impresionante formación cultural e lingüística e unha grande sensibilidade para a música e a poesía. Vou vos pasar unha foto de estas figuras que son importantísimas. Estes autores colaboran para que o primeiro terzo do século XX fose unha segunda idade de ouro para a literatura, que desgraciadamente se quebra coa guerra, producíndose de novo un silencio na creación literaria. A recuperación comeza na posguerra polo xénero poético e correspóndelle este honor a Betanzos, con Celestino Luís Crespo, autor do primeiro libro en galego publicado, Brétemas mariñás, en 1946, adiántase un ano o que todos consideraban o primeiro libro da posguerra, Cómaros verdes, do poeta lugués Aquilino Iglesia Alvariño. O libro de Celestino dá comezo a unha liña de creación que chega ininterrumpidamente até os tempos actuais. Autores do século XX son Guillermo Vázquez, poeta de fervenzas, con 2 libros publicados, Xesús Calviño de Castro, autor da obra de teatro Forza Segreda e fecundo poeta, Luisa Crestar e Ricardo García Gondel. Pasamos agora ás representacións teatrais. As representacións teatrais tiveron desde o século XIX moito éxito na cidade. Había un público fiel e o teatro vai gañar forza coa Irmandade da Fala. A finais dos anos 50 do século XX, coa colaboración de Marcelino Álvarez, Francisco Carlos Seijo,
Xulio Cuns e Carlos Álvarez, nace a agrupación artístico-musical Candilejas, que tiña a Antonio Concheiro, extraordinario poeta, ensaísta e autor teatral, como director do cadro de declamación da sociedade, representando as obras de teatro máis importantes do momento. Actualmente, o teatro, aínda que non é un xénero que teña moitos autores na cidade, destaca nos encontros de teatro afeccionado organizados pola agrupación teatral Mariñán, coa que colaborou Xulio Cuns como autor e tradutor de obras ao galego. Queremos mencionar aquí as actitudes de Celestino Luís Crespo, ese home que nos deu o primeiro libro da posguerra, as actitudes que tiña tamén para o teatro, facendo referencia a unha obra que el titula En busca de una canción. Subtitula como reportaje radio sonoro teatral, unha especie de teatro da arte en tono menor, onde se combinan diferentes artes como a reportaxe xornalística, a música, a radio e a representación. A acción desenvólvese nunha emisora de radio. Na primeira escena interveñen o director e a secretaria, que lamentan a falta de afección pola radio, propoñendo programas musicais como un medio para solucionalo. Son 24 escenas e aquí imos ler a escena quinta en castelán, que é unha parodia en verso onde dialogan dous personaxes históricos como Lanzós e Fernán Pérez de Andrade, comentando feitos actuais como a publicación do anuario brigantino que dirixía Vales Villamarín, amigo do autor. Fernán Pérez: no me digas, mas me asombra que no respeten la historia en nuestra vieja ciudad. ¿No lees el anuario? Todo es historia y no más. Lanzós: mi casa llena de escudos, orgullo de la comarca, bajo el peso de los años ya su cantería está tan negra como el carbón. Qué negra suerte la mía. Un buen día yo me entero que la fachada de blanco de primera comunión la quisieron retocar por una nueva ordenanza de corte municipal. Fernán Pérez: no te extrañe que esto ocurra en nuestra vieja ciudad. Ya conoces mi sepulcro en la iglesia conventual. Allí solo en un rincón y sumido en el olvido, soy testigo mudo y frío del abandono en que estoy. Colmé de preces y dones a todas mis fundaciones, hice limosna a montones, y me duelen los riñones de estar en la oscuridad. ¿No te parece mejor que en un lugar preferente estuviera mi sepulcro para verlo en derredor y no solo por el frente? Pois agora pasamos a outro xénero como é o conto. En Betanzos existe unha tradición de literatura oral e popular desde tempos moi remotos, quizais desde o inicio dos tempos. Hai unha tendencia por parte dos brigantinos a narrar sucesos reais ou inventados que teñen case sempre unha finalidade humorística. O conto popular representa un papel importante na historia literaria de Betanzos, con autores anónimos e outros autores que se dedicaron a escribilos como Manuel Roel, Xulio Cuns e Marcelino Álvarez. Uns e outros conforman un universo creativo, alegre e fantástico cunha positiva e amable visión da realidade. Betanzos, cidade aberta á fantasía e á imaginación, foi o sitio ideal para o conto popular, con lugares importantísimos como a sala de espera da notaría, espazo xerador de contos que recolle e elabora Xulio Cuns, as adegas, a feira, as barberías
e a mesma cafetería xeladería de Maíno, lugares non só de xestación, senón tamén de propagación de moitos contos. Pasamos agora ao século XX-XXI. Polo que se publica e investiga literariamente, podemos afirmar que Betanzos é hoxe, como Alonso de Lanzós, un sol que alumea ben. A finais do século XX nace a novela moderna con grandes figuras recoñecidas no panorama narrativo galego e fora de Galicia, como Xosé Ramón Pena, Estro Montaña, Xavier López e Xesús Fraga. O xénero poético, cultivado desde a Idade Media, sitúanos na primeira liña da poesía galega, coas voces de Xosé Luís Sobrino, Xosé Abeal, Ester López, Enma Couceiro, Xosé Luís Mosquera Camba, Raquel Vázquez, premiados en varios certames, e Arturo Casas, unha das voces máis orixinais da lírica moderna e un dos máis rigorosos estudosos da literatura. Teño que volver a facer mención ao teatro na agrupación teatral Mariñán, que mantén ese público fiel ás representacións desde o século XIX. Betanzos orixinou non poucos escritores, presentes con obra importante nos diferentes períodos da historia literaria galega. Estamos en condicións de afirmar que na actualidade funciona como unha auténtica oficina literaria a nivel de creación. Factores importantes na concepción da cidade como oficina literaria son, xuntamente co traballo individual de actores e investigadores, a existencia de concursos literarios, de publicacións como a Xanela e o Anuario Brigantino, os encontros de lectura como os de Biblos, que estimulan a creación e incorporan voces do pasado e do presente. Moi importante é o traballo realizado nas aulas de literatura fomentando a creación. A este respecto, lembramos especialmente Mulleres Literatas, o blog que naceu dentro da concepción da aula como oficina literaria a nivel de creación e investigación. O nome xurdiu por ser un grupo de literatura formado exclusivamente por mulleres. Comezou como a experiencia recollida no libro Betanzos, Oficina Literaria, unha apaixonante aventura construtiva na dobre perspectiva pedagóxica proposta por Gastón Bachelard, procurando un antídoto contra o desgusto pola lectura e pola escrita, sen prescindir das exixencias teóricas mínimas. E de aquí naceu para a literatura Elena Veiga, unha promesa da narrativa máis nova. E tantas voces que habería que escoitar e que están caladas, como Lúa, Celtia, Antía, Irene, Simón, porque as fan máis grandes. As cidades teñen que divulgar os personaxes literarios que nelas naceron, dándoos a coñecer
e conservando a súa memoria. No camiño da recuperación de figuras literarias xa desaparecidas, traballamos, analizando o que significaron como persoas individuais e o papel da súa obra dentro do panorama literario galego. Descubrimos así a tradición, facendo unha afirmación literaria desde Betanzos. Cremos que é de xustiza render unha homenaxe aos escritores que, aínda que xa pertencen á historia, poden servir aos autores de hoxe de exemplo e de sentir que continúan unha liña literaria xa encetada por outros. A nosa homenaxe tamén para Vitoria, poeta nova que loita coa enfermidade e a quen a poesía está axudando a vivir. Para todos os autores e autoras con obra publicada e para os que traballan en silencio na celebración da palabra, axudando a manter a antiga e rica tradición literaria de Betanzos. Gracias.